Os nenos e nenas de Vilagarcía coñeceron de primeira man o funcionamento do seu concello. O alumnado de quinto e sexto de primaria dos colexios de Rubiáns, A Lomba, Vilaxoán e a Sagrada Familia desprazáronse á Casa Consistorial para celebrar o pleno infantil. Estamos en el concello que estamos votando para elegir un alcaldesa. Pues en clase elegimos a unos concelleiros que nos pusimos de acuerdo para que votaran a Lola. Cada colexio elixiu a un número de representantes e eles fixeron a mesa dos concelleiros e despois cada concelleiro votou nun papel a outros concelleiros para que fora elixido alcalde. Pois estamos facendo un pleno para elixir a alcaldesa ou alcalde infantil. Os diferentes representantes dos colexios que formaban o pleno escolleron a súa alcaldesa, Lola Oliveira, do CEIP A Lomba. Pues la verdad bastante bien. Pensábamos que iba a ser otra persona, pero al final fui yo y... A nova alcaldesa ten claro cal sería a súa primeira medida. Que las aceras no hubiera tanta carretera y más cosas, en plan parques y así donde relajarse y todo. Os máis pequenos aproveitaron a visita para facer as súas propostas ao alcalde e demostrar o aprendido. Les preguntaba se tiñan algunha moción para a orden do día e o que pedían era o que pedíamos todos os nenos no seu día menos deberes no colexio. Que como se fai un pleno, o que significa e como se acaban elixindo os alcaldes, os concelleiros e a xente representativa. Pues estoy aprendiendo que quiero ser alcalde de mayor. Pues elegir los concelleiros y los concelleiros tienen que votar y la mayoría pues es el alcalde. Que es muy importante esto y hay que trabajar para esto. En total, máis de 200 alumnos gozaron desta actividade. Despois da visita, son moitos os que queren dedicarse á política. Sí, só que eu creo que é unha carreira moi difícil de estudar. É un pouco complicado, pero bastante bonito. Non, é moi complicado porque a min gustaríame complacer a todo o mundo, pero non pode ser. Sí, sería unha experiencia máis.